Dende hai varias semanas o Executivo boirense está a desenvolver unha actuación no núcleo de Escarabote que ten como principal finalidade mellorar o actual servizo de saneamento, contribuindo de paso a tallar os vertidos que con certa asiduidade afectan a zona de Peralto. Segundo o alcalde Xon Xosé Dieste, as tubaxes existentes eran moi antigas e non prestaban xa un servizo axeitado. A actuación cun orzamento de máis de 130.000 euros inclúe ademais a renovación doutro servizo prioritario, como é o do abastecemento de auga, así como a construción de novas beirarrúas e a mellora da accesibilidade. Que era un dos núcleos principales de Boiro, donde facía falta unha reforma de alcantarillado, non? Que era o último dos núcleos que quedaba. Entonces fixemos unha actuación, un plan director a varios anos, porque a inversión era moi grande, era cerca de 1 millón de euros, e agora nestes momentos estamos na última fase. Son os últimos 300 metros lineais en que vamos a invertir. Vamos a invertir no separativo de pluviais de fecais, vamos a invertir no que é na eliminación de barreiras arquitectónicas, accesibilidade, seguridade vial, e ao mesmo tempo vamos a ter alumbrado eficiente con un aforro en LED con 60 vatios, que é moitísimo en LED, de casi un 70% de aforro lumínico, e despois a traída de agua vamos a cambiar de agua potable totalmente. O Concello segue así co seu paso firme de cara á consecución do tan ansiado saneamento integral do municipio. Nos últimos anos levanse investidos uns 3 millóns de euros en diversas obras de renovación dos servizos básicos por todo o municipio. Nos en estos anos en saneamentos debemos levar ao Concello por parte propia cerca de 3 millóns de euros en 8 anos, que é unha cifra importante para unha administración local, non? Pero ainda queda preto de casi 2 millóns de euros de Aguas de Galicia, que ten que invertir en puntos como hai en Coroño, no Coído, aquí propiamente en Escarabote, en algúns pozos de bombeo tamén.